Xa che dicía eu que tiñamos que sair máis cedo, que nos ia pillar a noite. Se non te hubieras empeñado en parar a merendar, xa estaríamos no albergue. Non me negarás que aquel pan de cea merecía ben a pena. Xa, pero agora xa nos ves. Ai, meu corpo, non peguei ollo. Ai. Ai, ai. Moito te queixas. Mira o que aínda nos falta. E non se ve o camiño. Claro, enredaches coa merenda. Shhh, camiña. Mira iso, un cartel. Un cartel? Que po? Camiña de día que a noite é miña. Home lobo, uiches. Miña madriña, un home lobo. Veña, Santi, vamos, vamos. Pero aínda estades aquí. Quietos, non nos ve. Shhh. O lobisón é un home que se volve lobo, cúbrese de pelica de lobo ou embórcase na terra. Ou vea e corre polos montes na busca de comida. Pero só, come sempre. O home lobo. Home lobo está rondando. Non sería unha sombra? Era un home lobo. Deixádevos de home lobo. Ulide, que vos vai pechar o albergue. E va a desbrochar. Outra noite sen cama. Grazas, Estela. Guau, guau, Santi. Adeus. Creo que volve tocar dormir no chan. Se nos abren a porta. Outra vez a dormir no chan. Non vou poder pegar ollo. Ai, meu cu. Cala e durme. A ver se mañá podemos sair máis cedo.